os pastorciños do campo cantan coplas feiticeiras. E os pastorciños do campo cantan coplas feiticeiras, feiticeiras, feiticeiras. Cantade ben baixo, petade un pouquiño, pra que non desperte o noso ruliño. Cantade ben baixo, petade un pouquiño, pra que non desperte o noso ruliño. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. En Belén, en pobres pallas, naceu por fin o Dios neno. Por eso hai festa na terra, por eso hai festa no ceo. Por eso hai festa na terra, por eso hai festa no ceo. Ai no ceo, ai no ceo. Cantade ben baixo, petade pouquiño, pra que non desperte o noso ruliño. Cantade ben baixo, petade pouquiño, pra que non desperte o noso ruliño. La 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 la, la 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 la, la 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 la. Soy, como piden de por nombre, María de los Ángeles Bermúdez Sánchez. Me siguen angelinos. Nací aquí, en San Julián. Non importa, agardarei polo albo dun novo día. Non importa, agardarei polo albo dun novo día. Teño lobos, teño sombras, teño a sorte fuxida. Non importa, agardarei polo albo dun novo día. Non importa, agardarei polo albo dun novo día. Lai la la, la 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 la, lai la, lai la la, lai la la, la lai la, lai la, lai la la, lai la la, la la, la lai la, lai la la, lai la la, lai la la, la lai la, la lai la. Está mudo reixiño que outrora cantar solía. Non importa, agardarei polo albo dun novo día. Non importa, agardarei polo albo dun novo día. Cando uno chega a certa edad, dicen que nos jubilamos, tú crees que se nos quitan as ganas de seguir loitando, de seguir facendo o que hai que facer, enseñándolos a nosa xente que si meixan por ti non é que chova, é que están meixando, e que hai que defender aquelas conquistas sociais dos anteriores a nós. Tú sigues siendo así, sigues siendo un home de conciencia e de loita.
Home, por suposto, eso non cho quita naide, porque ademais, oi, claro, eu entrei, xa xo dixen, aos 14 anos nunha empresa nacional bazán de construcciones navales e militares, que era, sobre todo, lo último militar, era militar. E claro, había que luchar, senón te comían vivo. Irmáns en pé, sereos, a limpa frente erguida, envoltos na brancura da luz que cae derriba, o corazón aberto a toda verba amiga, en unha man a fouce, en outra man a oliva. Validos de traidores, a noite da frouxeira, a patria escravitaron unhos reixes de Castela. Como estas polo tempo xa afloxan as cadeas, irmáns asoballados de xentes estranxeiras. Ergamos o teatro, o principio todo do teatro empezou onde vos dixen antes, nas representacións da Iglesia o día de Nochebuena, desde os 9 anos, os 10, todos os anos, a cargo das señoritas Agrario. Despois, fixemos aquí unhas obras de teatro que estaba Tino, estaba, bueno, outras amigas, María Josefa, Begoña, varias. E montamos unha obra de teatro xa no Salón, cando éramos moi jovencitas. E despois segueu habendo teatro porque fixérase unhas obras de teatro en Burela e reclamáranme uns amigos meus que tiñamos ali e reclamáranme para esa obra de teatro e fora a dúas obras de teatro con uns maestros moi jóvenes, con ganas de comerse o mundo e de poñer cousas no medio que non había ali. E participei en eso e bueno, pois mira, eu acórdome xa me acordo de miña abuela, que era patrón dun barco de 3 palos de vela, meu abuelo, acórdome que eu contaba, non que me acorde eu esa situación, non nacera, pero acórdome sempre que dicía, Dios mío, cando vin tirar por aí adiante e levaba un palo tirado, choraron como viudas tiradas no porto de arriba vendo como pasaba o barco, non sei para onde iría en aquel momento, viña da costa de Portugal, iría para un puerto, sin un palo. Entonces, claro, eso xa me vende sempre. Pois mira, a Amadora, a madre de Dorita, a muller de Jorge, o marido que eu tiña moi cerca, Toña do Fidalgo, o marido era Francisco e era un pouco parente de miña mai, Rita de Esperanza, que tiña o marido, miña tía Filomena, que se lle fundeu, ou seña, foi se lle pique ao marido aí, un barco á altura de Foz ou de por aí, e moita máis xente que as mulleres estaban desesperadas. Si, acórdome de moita xente, si, todas de cabotaje, non eran, en aquel momento non había pesca. Con aire
aire fresco de mar, curo feridas e loitos, que sexan poucas ou moitos é necesario sanar. E vendo o mundo rodar, dando tumbos de vencido, dou por perdido, perdido, e recollo que quedou, e co que me queda vou, seguindo o meu percorrido. Para seguir camiñando fago noite na esperanza, apóiome nas lembranzas e alimentome de sons, e nutrome das cancións que dan cor a esta existencia, evitando a disidencia dun obrigado vivir, que me fan chorar e rir, que me instalan na insurxencia. E quero bailar o ritmo do que vive ilusionado, e cabo do silenciado cantar quero con paixón, ca querenza e ca emoción da que non pretende nada máis que seguir namorada, mentras que de corazón. Aspiro a soñar esperta para facer máis levadeiro este treito traizoeiro que garda unha fin incerta, e cantar a gorxa aberta e deseñar utopías para encher de luz os días en que o sol non me sorrí, en que non te teño a ti para inspirarme melodías. E así seguirei rimando no medio do bombardeo, emulando cansorreo reconvertido en poeta, que tengo fora por meta e tengo dentro baleiro, un ollar sempre tristeiro e o pensamento no ar, onde voa o meu cantar, onde non hai carcereiro. E quero bailar o ritmo do que vive ilusionado, e cabo do silenciado cantar quero con paixón, ca querenza e ca emoción da que non pretende nada máis que seguir namorada, mentras que de corazón. Bueno, estamos no mes de novembro, mes de San Andrés, mes dos difuntos, mes do Tenorio. Estou con dos persoas que son daqui, de toda a vida, Sara e máis Toñito. E estamos en unha igrexa que é a igrexa máis bella, máis antigua, da parroquia de Santa María de Lieiro. A parroquia de Santa María de Lieiro, os primeiros documentos son de comenzos do século XII. Pero esta igrexa é moito máis antigua. E o sabemos agora precisamente por os arqueólogos que fixeron as catas no castro celta que temos aquí, no que se chama Isla da Atalaya, ou Isla do Porto da Riba. Ben, unha das cousas que pasou, como a sempre, é que os cristianos chegan e encontranse con o que chaman eles un culto pagano. Os celtas, que eran moi fuertes, que tiñan moita relación con outros povos por o mar, con os normandos, con os fenicios, con os griegos, con os romanos, tiñan tamén as súas propias conviccións religiosas. E o que fan os cristianos sempre o mesmo, é cristianizar a población, en este caso, celta. E a cristianizan con unha igrexa que construyen aquí no século IX, unha capela, o século IX, de la que evidentemente non hai papeles, pero hai restos arqueológicos. E sobre todo hai unha peza maravillosa que está detrás de min, que é unha pila bautismal, unha auténtica maravilla, porque esa pila bautismal na que se han bautizados moitos sancipianeses e sancipianesas, esas do século IX, o cual demostra que efectivamente os orígenes desta iglesia é o século IX. E dedícase a San Ciprianus. Falar de Pepe de Maruxa é falar dunha historia de amor preciosa, unha historia de amor con unha rapaza, non vamos a decir o nome porque o nome non ten interés, pero unha rapaza que tiña o pelo casi rubio, non? Sí. Que además contan que estuvera moi enamorado que o irmão dela, e que cando volveu da mil se encontrou con que a rapaza xa tiña outro mozo, que tamén o conozo eu. Que lle atestí dese Pepe de Maruxa romántico que gustaba de cantar? Ele era, xa sabes como era, como os rapazos na súa partida. Ele era moi animado, era moi encantador e todo. Que era un chaval
E ahora xa para rematar de verdade, te tirastes algunha vez de cabeza desde a Cetarea? Sí, tirei, sí, de la cabeza. Se nota, eres de San Cipriano, non hai ninguna dúbida. Como as aves, e paso a vida a cantar. Corazón que nace libre, non se pode encadear. Traía un navío nas veas e unha cimbra mariñar, que entende porme cadeas a me primeiro matar. Vale máis ser libre un día no confín do bravo mar, do que vivir toda a vida preso, escravo e a calar. Das ciudades, hei de pasar a cantar, traguendo na mão dereita a espada da libertad. Como se un navío entrase de súpeto na ciudad, traguendo a voar no mástil, bandeiras de libertad. A verdad que é difícil quedarse con alguna. Gústame, teño así como dous rincóns, gústame a zona do lugar, da Fortiña, e gústame a rúa no Porto de Arriba, aquí os calexos. Gustaste a parte bella de noso povo, non? Chegastes a conocer o que é un recordo de cando San Ciprián era un pobo pequeno, un pobo con casas pequenas, casas mariñeiras, antes de que empezaran a levantar. Falo de os anos 70, principios dos 70, que é de cando eres ti. Se empezaba a ver edificios, a verdade, pero sí que me acordo de subir a costa do Porto de Arriba en bicicleta sendo de area. Eso sí, as calles do Porto de Arriba non as sabía, eran de area. En a casa da miña abuela do Porto de Arriba, pues, había un portello diante, había un forro e tal, bueno, houve que tiralo para facer precisamente para facer rúa. Para país do nordeste, tremendo. O coto, para min é o todo porque son os meus momentos de infancia máis felices. Para min, como dicía antes, o curso escolar transcurría na Coruña, nunha cidade, pois piso, ascensor, coches, calle, non tiña liberdade, e o coto era onde estaba a miña familia, onde estaba a porta aberta,
onde eu me sentín queridísima e fui moi feliz de nena e sigo sendo outra. Bueno, son Alfonso Caldeira Ponte, fillo de Siberiano Caldeira e de María del Carmen Ponte, máis conocido por Maruxa. Nací aquí en San Ciprián, nun sitio moi conocido aquí en San Ciprián, que é Cai do Co. Ali era toda unha familia, todos de familiares, son tamén os meus todos foron mariñeiros, e menos eu que salí un pouco terrestre. Gusta-me o mar, pero para bañarme é para disfrutar del, é para velo. E por eso veño aquí para a miña presentación, máis que nada, para que sepan quen son. Fonso, tú tes dos apellidos de San Ciprián, non hai ninguna dúbida. E o primeiro é Coldeira. Como era a familia Coldeira? Pois a familia Caldeira é unha gran familia, todos foron mariñeiros, empezando polo meu avolo que tuvo un barco, que era o de Arroz Domínguez. Aí empezou tamén o do meu pai a navegar, con meu tío Manolo, e todos eran mariñeiros. Meu pai era un home de logo de mar, porque ele era sempre, cos anos que tuvo, navegando, empezou moi noviño a mar. E despois, tamén, sempre tuvo iso de ser máis que nada. Cando empezou os primeiros para ser patrón maior, foi un dos primeirinhos que se foi presentar para exámenes a Coruña, con moitas daqui de San Ciprián. Eu chegaban aquí á miña casa, moitas veces estaban no comedor, e estábamos todos estudiando. Ele era un paisano que lle gustaba sempre saber máis. Sempre foi unha persona para iso, un gran navegante. Teu pai, además, rematou a súa vida de mareante, non? En un lugar histórico, en un dos últimos barcos que dedicaronse á caza da balea. Que recordo tes ti deso? Sí, meu pai, primeiro andou moitos anos nun barco de cabataje que chamaban o Chanteiro. Despois, cando veu para aquí a facer a factoría de Bainera, pois chamano para patrón de costa dun bainero que era o Cabo Morás. Ali o corne de que tiñan a temporada da ballena, despois viñanse pasar probablemente para as Navidades, hasta creo que en marzo, abril, empezaba outra vez a nova temporada da ballena. E el, pois aí foi onde acabou os seus días. Unha noite deitóse, e xa se levantou, deuse un infarto ou algo, e ali se quedou. Teresa, una orensana en la costa más al norte de la península ibérica, ¿cómo lo llevas? Bueno, lo llevo bien porque el mayor tiempo me he dedicado a trabajar y entonces pues ya me queda muy poquito tiempo de aburrirme. Pero insisto, entre esas cepas de uva que hay en donde tú eres, en el sur de Galicia, y esta costa nuestra donde en vez de uva lo que hay es mar, viento, arena, rocas, ¿qué diferencias notas? Pues son dos cosas muy diferentes, pero yo lo llevo bien porque, claro, estoy aquí en el bar y en la discoteca y no salgo mucho por fuera, pero estoy contenta de estar aquí. Aunque cuando puedo también me voy al barco de Valdiorras a Orense. ¿La discoteca está hecha para una edad determinada o tú crees que cualquier persona que tenga alegría, que tenga ganas de divertirse, lo va a encontrar en tu discoteca, en esa discoteca Pasos que es tan hermosa? Está hecha para todos los públicos. Cualquier persona puede venir, tomarse una copa y encontrarse allí con una música bien. Bueno, estaba aquí en el bar y bueno, pues unas veces más contento, otras veces menos, pero la gente lo llevaba bien. Yo creo que personajes como Manolo son irrepetibles, porque representan al paisano en estado puro. ¿Manolo de dónde era? ¿Era gallego? ¿Era asturiano? Sí, era gallego de Pontevedra y vivió en Asturias y luego se vino aquí. Se vino con aluminio a trabajar ahí de encargado y luego, bueno, ya se quedó aquí. Yo me quedé viuda y él se vino aquí. Hombre, Julio, ¿y tú por aquí? Pablo,
Por Dios, ¿cómo no voy a venir a este paseo tan agradable para ir hasta el puerto? Por cierto, como somos unos caballeros aventados, ¿me quieres presentar a la dama? Ah, sí, mira, mi querida esposa Isabel Rodríguez, ¿eh? ¿Qué tal, Isabel? Pablo. Muy bien, muy contenta de estar aquí. Te noto un acento bilbaíno. Sí, nací en Bilbao, pero mis padres y toda mi familia son gallegos de pura cepa. Abuelos, bisabuelos, tatarabuelos, toda O sea que familia. aquello que se cantaba de un inglés vino a Bilbao por buscar el río, la ría y el mar, se podría aplicar en tu caso. Se podría aplicar. A la gallega. Julio, Querida esposa. ¿y tú que tienes todo el tiempo libre del mundo? Sí, ¿Cómo es todo que el no tiempo. estás trabajando? ¿Qué estás haciendo? Yo ahora mismito me estoy dedicando a ella y a venir a estos parajes que lo descubrí hace 18 años. Bueno, 19 ya, ¿no? 18, 19 años. Y de tal manera que me quedé aquí. Me encantó tanto que me quedé aquí. Así, sin más, ¿verdad? Compramos un piso y aquí estamos todos los años, de los veranos y todo lo que el tiempo nos permite. Os puchos furados pra min estendendo, pedironme crocas dos meus castiñeiros. Pasai rapaciños calados e quedos, que o que polo de hoxe quedarvos non teño. Eu son vos o probe, o pobo galego. Pra min non hai maio, pra min sempre inverno. Cando eu me atopare de donos libertos, e o pan non mo quiten trabucos e préstemos. E como os do abade floreza meus eidos, chegado habrá entonces o maio que eu quero. Queredes castañas dos meus castiñeiros, cantademe un maio sin bruxas nin demos, un maio sin cegas, usuras nin preitos. Prácticamente comías todo o ano. Unha pouca de laboría que 4 patacas, 4 cousas que puñías, ibas o que era mariñeiro, íamos pescar 4 bodíos por aí,
peixe para comer tiñemos e do resto, pois aí está, o do campo e 2 pesos ganados a bonito. No rancho veníamos a mellor 10 ou 12 todos xuntos, nun espacio de nada, 3, unhos derriba de outros, era como se dormía. Outra cousa que tamén descubrín era que vosotros, cando ibais ao mar, andabais sempre mollados, ou é dicir, a salsa, o que chamamos a salsa, os salitres, sin embargo, agora van cubertos, e moitas das fainas que fan as fan con máquina. Tú te acordas cando tiñas que levantar un monito de aqueles a pulso, a mao? Con 60 brazas, unha punta de 60 brazas. Conta como era aquelo. E cando estaba chegando moitas veces, a lo vai o bonito. Media hora tirando por el, e a lo vai o bonito. Moitas veces. Solía pasar. E o traballo, ao lado de hoxe, Dios mío. As mãos desfeitas, de mala maneira, hoxe todo vai a base de máquinas. Quen colle, aí está, para outro lado, e vive tamén. O do mar hoxe prácticamente non quedou naide, porque fillos de armadores, antes iban todos, hoxe non vai naide. E o mar vexo bastante mal. Por o problema da xente, cando pasen 8 de anos non hai con quen andar. Hoxe marilleiros xa non hai. A maioría de patróns e motoristas con 52, 54 anos. Cando se jubile esta xente non hai con quen andar. O a administración ten que tomar medidas, dar permiso de traballo a xente de outros países, senón todo perdido. Isto acaba así. Semente feita en sangue por un pobo que xurde dende a historia, dende o sono, un sono cheo de eldraxe e miserento, un sono de injusticias e silencio. Mira a lingua que falo, despreciada por ser lingua de probes, lingua escrava. Son o orgullo que temos, lingua e probes, son eles hai verdade e máis honores. Durme, meu neno, durme niste colo, que esta terra de escravos non ten odio, ten séculos de esperanza agardada que pon hoxe nos fillos que amamanta. Durme, meu neno, durme, sen máis pranto, que o tempo de chorar vai pasando, que a terra vives non quer vaguas, precisa homes enteiros para libertala. O Museo Provincial do Mar de San Cibrao parte do que foron as antigas escolas do pueblo, que realmente eran dúas escolas, as escolas dos nenos e das nenas. Foron patrocinadas por 2 indianos emigrantes en Argentina, José María Fernández Montenegro e Manuel Agoñi. Eles foron os que deron as 60.000 pesetas do ano 31 para levar a cabo estas escolas. Posteriormente foi importante a figura de Moisés Rivera Casás, xa que era o mestre dos nenos, e con eles, ademais de dar as ensinanzas obrigatorias, tamén daba as ensinanzas náutico-pesqueiras.
Entonces, foron cos seus alumnos e cos seus alumnos que empezaron a recompilar obxectos ligados ao mar, que hoxe se poden ver en moitas das salas do museo. Tamén non nos debemos olvidar o papel das propias nenas dentro das escolas na formación do museo. Do ano 69 ou aproximadamente o 1988, o museo, a escola e o museo comparten espacio, é dicir, durante o inverno ábrese como escola e despois no verán e nas vacacións, tanto de Semana Santa como de Nadal, empezas a abrir xa como museo. No ano 2004, despois de estar durante moitos anos xestionado o museo pola Asociación de Veciños Cruz da Venta, a Rede Museística Provincial de Lugo, que depende da Diputación de Lugo, que asume a xestión do propio museo, chegando a formar parte da Rede Museística Provincial, que está conformada parte polo Museo do Mar por outros 3 museos, que sería o Museo Provincial de Lugo, que está en Lugo capital, de tipo xeralista, é dicir, ten mosaicos, pintura, escultura, entre outros moitas tipos de fondos. Despois estaría o Museo de San Paio de Narla, que é unha torre medieval con carácter sobre todo etnográfico, e o Museo Pazo de Tor, que está na Ribeira Sacra, moi cerquiña de Monforte, na parroquia de San Xoán de Tor, e que é un pazo galego. Unha vez que o museo pasa a formar parte da Rede Museística Provincial de Lugo, faise unha remodelación do museo, da estrutura, de como están organizadas os fondos, no ano 2010. Actualmente o museo está dividido en 3 salas. Na primeira sala, entrando á dereita, o que se vai ver sobre todo son maquetas de diferentes tipos de embarcacións. Embarcacións importantes porque ou ben foron feitas en San Ciprián, que tuvo gran importancia a nivel dos estaleiros de carpinterías de Ribeira, ou ben porque levaban tripulación de persoas aquí de San Ciprián ou da comarca da Mariña. E tamén se poden ver diferentes tipos de instrumentos de navegación, como sextante, octante, magistral, bitácora, e tamén temos reservado nesa sala un espazo para o banco de carpinteiro, para indicar o que sería a historia, a importancia da carpintería de Ribeira que é San Ciprián. Actualmente quedaría, de feito, a última carpintería de Ribeira da provincia de Lugo, que sería a carpintería de Paco Fran, que xa van pola quinta xeración de carpinteiros de Ribeira. Despois, na seguinte sala, o que temos é un motor de barco a vapor, que para nós simboliza o corazón do propio museo. Como barco, ou como motor do barco a vapor é o corazón dese barco, para nós o arquivo que temos donado pola xente da propia vila, tanto de barcos daqui da Mariña, como de costumes, festas, tradicións, para nós é o corazón do museo, xa que intentamos, e creo que cada vez logramos máis, que este museo é un museo para todos, non é un museo de unha institución ou dunhos funcionarios, senón que é un museo da propia comunidade e o seu servizo, por suposto. Na seguinte sala, sobre todo, exposición de moluscos e crustáceos, casi todos daqui da zona do Cantábrico, que se poden especies que se poden atopar no Cantábrico, e tamén diferentes tipos de artes de pesca tradicionais. Pescas tradicionais para, sobre todo, póngame para aí. Ben, pois agora estamos nesta sala, que é a sala dedicada á caza da balea. Dentro do museo, aínda que todo ten unha importancia significativa, esta sala, polas pezas e os fondos que ten, é a que nos chamamos insignia do museo, xa que é difícil de ver este tipo de pezas en museos hoxe en día. Aquí a caza da balea en San Ciprián foi moi importante, en dúas épocas fundamentais, que foi do século XII, XIII hasta o XVIII e despois outra vez no século XX. Aquí o que temos son restos de balea, sobre todo importante unha mandíbula de balea vasca ou franca. Isto tamén é unha vértebra de balea vasca ou franca, daqui da parte onde termina o cráneo empeza a columna vertebral, e as costelas tamén desa primeira etapa da caza da balea. Esa primeira etapa de caza da balea, na parte máis alta do pobo, na punta Atalaya, no Porto de Arriba, onde está o faro hoxe en día, aí é onde se colocaba o atalayero, que era a persoa encargada de ver o sopro das baleas. Esta balea
que pasaba, que se chamaba vasca ou franca, vasca porque foron xa os vascos no século IX os primeiros que empezaron a cazala, e franca porque se decía que era francamente fácil de cazar, e o atalallero encargábase de avistar ese chorro das baleas que pasaban moi cerquina da costa, esta especie de balea, e avisaba aos baleiros que collían unha embarcación que temos ali, unha maqueta de baleeira, e iban a caza da balea. Iban a caza da balea solamente con esas pequenas embarcacións e con este tipo de arpóns que temos aquí na peana. Con estes arpóns directamente acercábanse pouquinho a pouco as baleas e clavábanlos as mesmas hasta que se desangraban e agotaban. Entón esperaban desa forma durante horas a que a balea morrese. Como a balea ten unha gran porcentaxe de grasa, o que facían era remolcar a balea hacia a praia de Cubelas. San Ciprián convirtese nunha península, a mao dereita temos a praia de Cubelas, a esquerda do Torno. Pois na da dereita, na de Cubelas, é onde se remolcaban esas baleas e é onde se facía o traballo todo da especie da balea. A carne, a pel, utilizábase todo da balea. A pel, por exemplo, para facer suelas de zapatos. As barbas da balea que temos ali, para facer o que, por exemplo, os corsés, as varillas dos corsés, as varillas dos paraugas. Por iso moitas veces cando decimos rompeuse na balea do paraugas, pois é porque eran as feitas cas barbas da balea. O máis importante de todo, o que máis beneficio económico lles daba, eran os aceites de balea. Os aceites de balea que se vendían sobre todo a países nórdicos do norte de Europa para iluminar. A Inglaterra, a Dinamarca, a Suecia, e era o que máis beneficio económico les daba sin dúbida ninguna. Esta balea vasca ou franca chega a extinguirse, esta especie en concreto que pasaba no Cantábrico. Ainda hai algunha especie de balea vasca, de balea franca, por zona de Argentina, pero non é a especie en concreto que pasaba por aquí. Daí de eso, o feito da importancia destos restos que temos aquí que teñen máis de 500 anos. Aquí temos as vacías ou patelas. Servían para levar, sobre todo como vemos nesa fotografía, as pescantinas levaban o peixe que se pescaba a, sobre todo, a zonas un poquinho máis do interior da Mariña, xa que espera, volvo a empezar. Bueno, pero non chames pescantinas, peixeiras. Aquí chamamos peixeiras. Además, esas tres las conozco yo. Son de mi infancia. Vale. Ben, aquí temos as vacías ou patelas que servían para que as peixeiras levaran a vender o peixe, sobre todo a zonas un poquinho máis do interior da Mariña, xa que a xente que estaba moi pretiño da costa sempre tiña algún familiar que, ya sabes, que hacía de peixe, pois un marido, o fillo, o irmão, e o que facían non só era vendelo, senón o que facían era o troco. Ibanse sobre todo a parte un poquinho máis do interior da Mariña, como decía, e elas levaban merluzas ou bonitos e volvían con patacas e repolos que se plantaban nas hortas un pouco máis do interior. Por eso dai o nome de vacías, que parece un pouco contradictorio, porque nunca esas vacías ou patelas iban vacías, senón que sempre levaban o peixe e volvían andando kilómetros con el na cabeza cargadas de ovos, de repolos, de patacas. Ben, nesta sala o que temos son moluscos e crustáceos, casi todos que son da zona do Cantábrico, excepto peturado na parede temos un cangrexo real que é do mar de Bering, e despois temos unha outra de madeira as tridanas gigas, ou a ameixa xigante que é do Pacífico, que é o molusco bivalvo máis lonxevo do mundo, pode chegar a vivir 120 anos. Despois o que podemos ver son diferentes tipos de artes de pesca moi tradicionais e antigas, sobre todo temos aí un viveiro, un dos primeiros viveiros que se utilizaron, nasas, aquelo que temos ali é unha tina ou espello. Dependendo do sitio de España, chamase de diferente maneira, tina, espello, mirafondos, e era como
a través deste cristal, o que facían os pescadores era pendurar unha corda ao pescozo e metían a cabeza dentro e miraban isto, metían na auga e así podían mirar a ver se había pulpo ou marisco para pescar. Ben, aquí temos dúas maquetas moi importantes, xa que representan a pesca tradicional do bonito. Esta que temos aquí é o que sería a pesca o curricán ou cacea, que antes vimos o señuelo na outra sala. Nun principio era como espiga de millo, era unha espiga de millo desfiada, que se poñía nas varas, e actualmente é un señuelo sintético, con forma de pulpo de cores. Este barco pesca o bonito da seguinte maneira: vai hasta o banco do bonitos e sigue en movimento no banco do bonito e lanza as varas ou cañas con eses señuelos e entonces os bonitos van ao reclamo e pican nas varas. Ás veces sube 1, 4, 5, pero por iso se dice que é unha pesca sostible, xa que só se pesca o bonito e ademais non vai moi mazado, xa que en cada vara só suben un número pequeno de bonitos. A diferencia con este outro barco que temos aquí de pesca, esta maqueta de barco preparado para o que sería a pesca o cebo vivo. A diferencia co señuelo neste caso é orgánico. Aquí levase como unha pequena de piscinas, chamamos de piscinas ou tanquetas, donde os pescadores levan o cebo vivo que suele ser sardiña ou anchoa. Este barco chega ao banco de bonitos e a diferencia é que mentre que o outro sigue en movimento, este barco para e é como se sembrase ese cebo vivo no mar, o bonito vai ao reclamo, lánzanse as varas e como se pesca. Tamén con ese eslón que ainda hasta hai pouco se decía bonito del norte pescado ano a uno. Realmente é unha pesca moito máis sostible que outro tipo de artes de pesca, que, por exemplo, o arrastre, que pois a veces se pesca o bonito ou outro tipo de especies. Ben, Sargadelos, San Ciprián foi un porto moi importante para Sargadelos na etapa en que Sargadelos era fábrica onde se confeccionaban sobre todo balas de cañón, bancos de ferro, farolas e demais. Era moi importante porque Raimundo Ibáñez, o marqués de Sargadelos, tiña un convenio con Godoy, que era, por así decirlo, a mão dereita de Carlos IV, polo cal abastecíase desde Sargadelo con bolas de cañón para a Real Armada Española. Como Sargadelos está aquí moi preto de San Ciprián, pero está un poquinho cara ao interior. Utilizouse, por tanto, San Ciprián como porto para Sargadelos e chegouse a chamar o porto das Reales Fábricas, chegando a traballar hasta 22 barcos para sacar e facer entrada das materias primas para Sargadelos. Aquí, de feito, temos un exemplo desas bolas de cañón que se confeccionaban en Sargadelos e que abasteceron a Real Armada Española. Ben, desta sala tamén do Museo Provincial do Mar temos unha colección significativa de instrumentos de navegación. Aquí temos un temón. Este xa é un pouco máis difícil de recoñecer, é un telégrafo que se chama telégrafo de ordes ou telégrafo interno. Nos barcos a vapor había un telégrafo na ponte do barco e outro telégrafo na sala de máquinas e servía para comunicarse o capitán e o xefe da sala de máquinas. Como se facía esta comunicación? O capitán, cando quería marcar que o barco fora máis ou menos potencia, o que facía era mover a agulla grande que a vez se movía no telégrafo de órdenes que levaba o maquinista. Entón, o maquinista, para indicarle ao capitán que recibira a orde, o que facía era mover a agulla pequena e poñela dentro da agulla grande. Esta agulla pequena tamén se movía, obviamente, no telégrafo de ordes da ponte. Entonces, desa forma se comunicaban entre a parte de arriba do barco e a sala de máquinas. Outro instrumento de navegación que temos por aquí é o maxistral, que é unha brúxula con suspensión cardan que sempre indica o norte magnético. O que temos debaixo é a bitácora, móvil bitácora. Normalmente, hoxe en día, chamaselle bitácora aos blogs, as páxinas web, porque
Ben, ainda que esta bitácora é un poquinho máis moderna, xa non o ten, normalmente tiña un caixón onde se guardaba o diario de navegación. O diario de navegación onde se apuntaba a singradura. Singradura é un día de viaxe no mar. Entonces, neste caixón, tanto o capitán, o mariñeiro, o xefe de máquinas, escribían o que acontecía durante o día desa singradura, para despois comparar se todos escribiran as mesmas incidencias. Por exemplo, chegamos a tal punto que queríamos chegar, ou non, ou hai mala mar, ou temos poucas provisións na bodega, etc. etc. Tamén importantes instrumentos de navegación son aqueles que servían para facer a navegación a estima, que se lle chamaba, navegación astronómica. Aquí temos o que sería a corredeira. A corredeira servía para medir a velocidade dos barcos e funcionaba deste xeito. Un mariñeiro tiraba o que aquí vemos que leva unha hélice, tiraría a hélice e a corda a auga e contaría con a axuda do reloxo de area ou a ampolleta de reloxo cantas voltas daba esa hélice en 30 segundos se contaba este reloxo de area. E máis ou menos deste xeito calculaban a velocidade a que iban, unha velocidade a estima. Antes, esta corredeira, xa non ten, pero antes, en lugar desta hélice, o que levaba a corredeira eran nudos. O que se contaba, en lugar das voltas que daba a hélice, eran os nudos que lle pasaban ao mariñeiro pola man. E desta forma, ainda hoxe en día, a navegación sigue dicindo que se mide en nudos, de aí toma o seu nome. Outros instrumentos de navegación importantes, os octantes, os sextantes, que servían para medir a longitude e a longitude. Establecíase un ángulo co horizonte e a súa vez cas estrelas ben co sol ou ben cas estrelas de noite para máis ou menos facer unha estimación do lugar no que se atopaban. Isto, axudados da estimación da velocidade que levaban, servía para, axudados da carta náutica, servía para estimar máis ou menos o punto onde se atopaban, o tempo que lles podía levar chegar ao punto onde querían chegar, o que se chamaba logo a navegación a estima antes de chegar aos instrumentos actuales de GPS, radares e demais. O arquivo fotográfico do Museo Provincial do Mar foi donado por diferentes persoas, tanto de San Ciprián como das vilas e povos da Mariña lucense. Ten moita importancia, xa que serve para custodiar a memoria dun pobo de mariñeiros, un pobo de peixeiras, un pobo de xente adicada ao mar, tamén cazadores de balea. En el podemos ver esa memoria dese pobo, como vai cambiando, como vai mudando os seus costumes, as romerías, as festas, os edificios, o porto, e tamén o valor propio patrimonial do edificio, que hoxe é o Museo Provincial do Mar, no ano 1931 inaugurado como as antigas escolas de San Ciprián.